Nos acabamos aquí. Esta era a boa pinta que tiña o cocido do que deron boa conta os socios del Enjambre. Unha comida típica nestas datas que vai moi ben sobre todo este ano, xa que o entroido está sendo moi frío e o bo cocido axuda a entrar en calor. Na comida, na mesa presencial, estaban o presidente da asociación, o alcalde da vila e concelleiros do PSOE e Partido Popular, entre outros. O local quedouse pequeno para acoller un ano máis a moitos socios desta asociación que non quixeron perderse esta cita. Todo resultou ser un éxito, tanto a comida como a asistencia, que en a última hora desbordou as expectativas. Un gran éxito que non contábamos con mitad da xente. Ao final tuvemos que arrancar os papeles e recortar, dicir que non se apuntara a nadie e que non había sitio onde metela. Xa que contábamos 25 ou 30, xa habíamos avisado ao señor que facía a comida, dice, nos pode fazer a comida para 25 ou 30 que eu creo que non vai haber máis. E resulta que nos resultamos 90 personas. Ti xa viche a xente que había. Todo a tope. É todo unha maravilla. Por parte do que a fixo e por parte dos socios que viñeron. Se portaron todos moi ben e todos marcharon moi contentos. E houve baile hasta o final. E baile hasta o final, hasta que a xente se cansou e quixemos marchar. Baile en directo. Bueno, foi unha boa celebración do entroido logo, por todo alto. Unha boa celebración como non esperábamos, por certo. Un éxito que dende a asociación queren agradecer a todos os que fixeron posible esta comida e dos cales non se queren esquecer. E darlle as gracias a todos, incluso a Luís, que foi o que nos fixo a comida, darlle as gracias. Darlle as gracias de novo, van a conocer mellor polo taxista que nos conseguiu a voz gratis. Gracias a Ótica Parteme, que patrocinou a voz para nós. Tamén tiveron agradecementos para os representantes políticos que os acompañaron, así como para a Asociación de Xubilados de Taboada por asistir á comida. E despois de tanto comer, que mellor que un bo baile, unha festa que continuou ata que se esgotaron as forzas. La nube y la seguridad.